Bueno, gracias por convidarnos a estar aquí. Vimos falar das gaitas da provincia de Pontevedra porque resulta que en Pontevedra acontecen varios feitos curiosos. Son feitos, non son hipótesis nin historias destas, son feitos simplemente. Hai o maior número de tipoloxías de calquer sitio do tamaño de Pontevedra do planeta, sin dúbida. Hai en Pontevedra 5 tipoloxías, con algúns subtipos incluso. Os obradoiros máis antigos de gaitas acontecen en Pontevedra, conservados, polo menos dos da Península Ibérica. Hai a maior densidade de iconografías de gaitas de fol tamén da Península Ibérica. E hai o maior número de gaitas antigas con máis de 300 anos tamén de toda a Península Ibérica. De iso é do que imos a falar, porque algunha destas cousas por separado, bueno, pero todas xuntas habrá que explicarlo de alguna forma. Da explicación desbarre, entre comillas, falaremos ao final, pero vamos falar destas cousas. Primeiro vou vos ensinar as tipoloxías que hai. A primeira tipoloxía é a gaita sinxela, que simplemente é a gaita sinxela ou pode vir por degeneración da gaita de ronquillo, da que falemos despois simplemente por perda do ronquillo ou perda de algunha dos tubos de outras tipoloxías. A gaita, unha gaita que está en todo o noroeste, a gaita máis frecuente. Bueno, a gaita esta son así. O que ides escoitar son réplicas de gaitas antigas todas, vale? Esta é a gaita dos campaneiros, o que ides usar que é un exemplo de gaita simple, por decirlo así, das máis emblemáticas de Pontevedra. O micro é un rollo de caralho. A ver, vou reducir os toques, porque se queremos comer... Obrigado. Outra tipoloxía, a gaita con dous bordóns ao ombreiro. Dous bordóns aquí. É un tipo que só aparece na provincia de Pontevedra e algúns exemplos en Portugal tamén. Bueno, esta gaita ten... hai moitas fotografías dela, está moi ben documentada no Baixo Miño, sobre todo. Hai algún exemplar tamén en Noia. Ten características curiosas, aparecen conxuntos na mesma gaita de dous punteiros, unha peza no bordón para adaptar aos dous punteiros. Os punteiros adoitan ter unha chave, vedela aí abaixo, son, aquí tedes máis fotografías, o gaiteiro de Guillarei, non ten os dous bordóns no ombreiro, pero a tipoloxía da gaita de Barquín xa vos digo que tamén perden elementos, van arcichando polo camiño, según vai pasando o tempo, pois as gaitas pasalles esa cousa. A gaita de dous bordóns no ombreiro aparece tamén con soplete, é un subtipo da gaita de dous bordóns. Nos antes entendíamos, verdad, un pouco a gaita de Barquín, pero resulta que o que define o asunto son os dous bordóns. Bueno, unha fotografía moi bonita, din que o do gaiteiro de negros salindo á salida da misa. Hai iconografía desta gaita relativamente moderna e tamén fotografías aí na estación de Redondela. A principios de século estas gaitas desapareceron casi completamente. Isto é unha gaita de Barquín. Se en algún momento queredes algo puntual, preguntad, vale, ou ao final.
digo máis, a gaita de ronquillo ou as gaitas de ronquillo. O micro. As gaitas de ronquillo é outra tipoloxía, terceira tipoloxía así de gaita grande, vamos a decirlle así. Ten un ronquillo. O ronquillo leva unha palleta e dá a quinta do punteiro, vale? As gaitas de ronquillo aparecen por toda a parte occidental de Galicia, literalmente, a Coruña e Pontevedra, vale? Aí aparecen e sucede tamén que estas gaitas van degenerando conforme avanza o século XX, bueno, empezan a perder características que lle son propias como o tocar pechao, empezan a perder outra cousa máis propia, que é o ronquillo. Entonces, a principios aí polos anos 40 ou así, o ronquillo xa en algunhas zonas como na Ulla empeza a ser chamado o tapafaltas, non? Porque parece que o ronquillo que tapa as faltas do gaiteiro porque fai moito barullo, todas esas historias, non é por eso. O asunto é que o ronquillo é incompatible cunha escala temperada. Está feito para unha escala modal de entonación xusta. Entón, claro, mátase cas novas músicas e tal, esa é a razón fundamental da extinción da gaita de ronquillo. Esta é unha gaita da Costa da Morte datada polo carbono 14, aproximadamente nuns 130 e tantos anos, 150, e tamén, bueno, tedes aquí a data de morte da Madeira, unha gaita do século XVIII, vale? Ben, con esta non vamos a tocar. Tres tipoloxías. Vamos deixar as outras dúas desas 5 para o final, vale? Ahora vamos falar dos obradoiros. Os dous obradoiros máis antigos, que vos dixen antes, documentados, están en Pontevedra. Un deles é o de García de Riobó, que está na Estrada. García de Riobó, primeiro artesano documentado, que non quere dicir que fose o primeiro que traballara aí, sino o primeiro do que temos referencia é de finais do século XVIII. Vale? Despois hai unha secuencia de artesáns hasta Joaquín, que é o actual artesán. Este é o obradoiro de Riobó, que conserva todos os tornos. Mirade, o torno de vara, vedes aquí a vara, o torno de volante, co seu pedal, e despois ten un motor eléctrico que é co que funciona hoxe, pero é un mesmo torno. Un torno seguramente do século XVII, e aí está. O obradoiro é unha pasada, aquí ten unha fragua, bueno, ferramenta de séculos sucesivos, bueno, unha pasada. E este é o outro obradoiro máis antigo que se conserva, que é o de Manuel Villanueva de Poio. E Manuel Villanueva era gaiteiro, xa sabedes, aquí en cerquiña de Pontevedra. Entonces, no Museo de Pontevedra conservas, a partes das ferramentas que Villanueva lle deu a Perfecto Feijóo, que Perfecto Feijóo acabou depositando no Museo de Pontevedra, conservas unha especie de cápsula do tempo superinteresante, porque están 3 gaitas, unha de Perfecto Feijóo e 2 de Villanueva. Estas dúas de arriba, de Perfecto Feijóo, e esta de Villanueva, feitas polo propio Villanueva, e esta bastante anterior, pero que era de Villanueva, que tamén a tocou Villanueva. Consérvanse palletas, consérvanse ferramentas, e consérvanse 2 punteiros, un deles superantigo, este dos anéis, a parte, por suposto, de todas as recollas de Castro San Pedro. Todo eso forma unha cápsula do tempo que levaba a Perfecto Feijóo e quizá a Castro San Pedro, non sabemos a decir, que a gaita máis antiga así en xeral era a gaita de ronquillo, seguramente xa coa mente que era a gaita de ronquillo de Pontevedra, porque estas gaitas de aquí, de ronquillo, forman un subtipo dentro da gaita de ronquillo, vale? Non é igual unha gaita de ronquillo da Ulla, sí, que este tipo de gaita. Esta é unha gaita da Ulla, vale? Do obradoiro de Río. Xa toca en aberto, xa perdeu o tocar aberto, vale? Xa é unha gaita que pouco despois xa dedicaríamos o ronquillo.
unha gaita xa moi diferente. Bueno, aquí as ferramentas coas que se facían as de Pontevedra, ferramentas do taller de Villanueva, ferramentas moi antigas, vai ter sobre se eran dele ou xa heredadas. Esta é a coitela coa que facía o punteiro, é unha bayoneta dun fusil Baker da Guerra de Independencia, moi curioso. Ten dúas, ademais, moi curioso, porque os artesáns normalmente teñen unha. É posible que Villanueva herdara o taller, como herdou outras cousas. Bueno, as gaitas de Pontevedra é un subtipo da gaita de ronquillo que ten características moi particulares, e unha das que máis rechaman é que aquí aparecen gaitas con máis de 300 anos de antigüedade. Máis de 300 anos de ser tocada xeneración tras xeneración. Vale. Ao mellor tiña razón o prefecto Feijóo, que era a gaita máis antiga. Os datos indican que sí. As gaitas máis antigas aparecen aquí, ou unhas das máis antigas. As palletas destas gaitas, que son unhas palletas cadradas e moi grandes, que se conservan ali no museo. A forma do vestido é unha das características destas gaitas de Pontevedra, dos arredores de Pontevedra. Son os vestidos pequenos, moitas veces, pequeniños, redondos, e o ronquillo sale así, hacia aquí. Tamén os hai un pouquinho máis grandes. Sorolla pintou un gaiteiro destes, védelo aí, talmente a postura colleu. É unha postura moi característica na que o roncón sale bastante para arriba e a veces un pouco hacia a esquerda, polo xeito de collela. Ben, esta é a gaita de ronquillo de Manuel Villanueva, feito por el, sabémolo porque o interior do punteiro é o do escariador del, é de principios do século XIX. Esta é a gaita de prefecto Feijóo, feita por Manuel Villanueva tamén. Esta sí que é do 1885, sabres a data de fabricación. E hai máis particularidades destas gaitas. Primeiro, a presencia do ronquillo que determina a entoación dos grados da escala. Se se quere tocar ben cunha gaita como esta, non pode estar como esta que acabo de tocar. Esta gaita que acabo de tocar ten unha escala xa que tende moito ao temperamento, e xa vistes co 7º grau de arriba rasca que te cagas, porque esa gaita non podería ter ese grau así tendo un ronquillo. Entonces o ronquillo determina a escala, que nas gaitas de Pontevedra, como en moitísimas gaitas de Galicia e Asturias, é un modo de sol, cos grados temperados adecuadamente para que entonen ben. Co ronco, o que pasa é que, claro, cun ronco, unha escala na que esos grados non están ben afinados non se nota moito, porque o ronco está a 2/8 de distancia. Pero, se aí temos un ronquillo na quinta do punteiro, eso braman. Hai notas que braman se non están no sitio xusto. E se están no sitio xusto, é unha afinación maravillosa, unha cousa redonda, bonita, cheo de harmónicos por todos os lados. A dixitación da zona de Pontevedra é a única dixitación pechada de todo o noroeste na que o que se intenta é que sone limpio de todo, na que non hai efectos de pechado. Por qué? Porque esos efectos de pechado interrompen co son limpo, con esos harmónicos do ronquillo, non? Outra cousa, non se fan, por exemplo, trinos, non se fai o vibrato, como se fai na ulla, por exemplo. Por qué? Porque, de novo, interrompe coa boa afinación. Feijóo decía que os gaiteiros interpretaban as notas longas pois con apollaturas ou con trinos, non con vibrato, vale? Bueno, e ademais ten dúas cousas curiosas polo difíciles que son de facer con estas gaitas de ronquillo, porque na gaita de ronquillo hai que manter unha presión moi constante para que a gaita sone ben, vale? Non non debera de haber oscilacións, vamos. Entonces, é curioso que se realicen silencios coa gaita, silencios nos que a palleta do punteiro para e a do ronquillo non. E é curioso que se fagan requinteos, como apuntou Castro San Pedro en algunhas melodías, porque o requinteo require un certo esforzo de presión. Nestas gaitas hai que facelo tapando medio burato de atrás coa uña, o cal tamén é unha complicación de carallo. Bueno, vou poñer un exemplo dunha gaita destas. Esta é a gaita, unha das gaitas de Villanueva. Cando adaptamos polo modelo, pon aquí idade mínima calculada polo modelo, o modelo refírese ao modelo que desenvolvemos na Universidade de Vigo, no que se calcula a idade da gaita con bastante precisión, polo que agora sabemos, polo desgaste que ten. Vale, o que temos polo desgaste é unha idade mínima, claro, non temos a idade da gaita, temos unha idade mínima, o tempo que foi tocada, vale? 1762, pero a data de morte da madeira máis probable é do século XVII ou principios do XVIII. Polo tanto, esta gaita herdou na Villanueva do outro gaiteiro. Ides ver como sona. Vamos tocar unha alborada e un pasarrúas de Villanueva.
E así vedes tamén un requinteo nunha peza. Bueno, pois ese era o son dunha gaita do século XVII. Micro. Este é outra gaita de Pontevedra moi antiga, non a teño aquí, pero este é do século XVII seguro. Bueno, tanto polo o carbono 14 di que foi que unha madeira morta no século XVII e ten unha idade mínima que se aproxima bastante a eso, polos desgastes. A gaita dos Marañóns, unha gaita que ten un son increíble, verdad? Bueno, a presencia do ronquillo determina a técnica pola, bueno, xa vos dixen, a presión. Os foles, ese é seguramente o motivo do fol tan pequeno, porque a presión nestas gaitas hai que mantela co diafragma, non se pode manter co brazo. O brazo non ten a sensibilidade para manter esa presión e, polo tanto, o tamaño do fol casi non importa. O que importa é que hai un contacto directo entre o fol e o diafragma para manter esa presión o máis estable que se poda. Este, o dos silencios, que se fan con estas gaitas é outra parte da técnica de que xa vos dixen que, bueno, ten a súa complicación. Entón, vamos facer unha peza con silencios coa gaita do Fijo. Esta é unha réplica da gaita do Fijo. Unha brilhante.
Bueno, isto que tedes aquí é a gaita máis antiga de Pontevedra, é a gaita de Xan de Campañó. Esta gaita, polo modelo dos desgastes, decíanos que tiña unha idade mínima de finais do século, ou sea, do século XVI. Foi tocadas con seguridade desde o século XVI, xeneración tras xeneración. Pero a madeira é de finais do século XV, ou século XV, vale? O sea, esta é a gaita máis antiga de Galicia con moita diferencia. É de Portugal tamén, salvo unha gaita mirandesa, que é polo modelo, esa non nos la deixaron datar co carbono 14, pero o modelo dinos que é do século XIII ou XIV, nada menos. Eso tamén sucede por unha cousa moi curiosa, porque, claro, se vos dades conta, as gaitas teñen data de caducidade, porque o desgaste acaba con elas, sobre todo o desgaste do polgar a traseiro. Unha gaita galega non se pode tocar máis de 400 e pico, 500 anos, dependendo da madeira que sexa, porque a original desta é de ébano, pero unha debuxo non se pode tocar porque o pulgar chega adentro e acabouse a gaita. Sin embargo, as mirandesas sí, porque as mirandesas teñen a madeira tan gorda que aí pódese bater nelas anos e anos, como é a gaita do tío Pepe, que, bueno, pois eso, século XIII, XIV, unha pasada. Unha pasada. Bueno, esta é a gaita de Xan de Campañó, vamos tocar unha alborada. Vou bastante ben, a ver. Esta que é menos conhecimento da vida. Esa sí que sonou ben afinada. É que cada gaita é un particular e ao carallo. É como é. Bueno, nada, isto xa falamos. Este é un punteiro que está entre as ferramentas de Villanueva, super interesante. É un punteiro cunha data de morte da madeira do século XVI ou principios do XVII, aunque a idade calibrada máis probable, bueno, ahora non vou explicar o que é iso, pero é esta. O máis probable para este punteiro é século XV ou principios do século XVI. Foi moi pouco tocado, só ten 86 anos de uso. É unha cousa que non sabemos por qué, pero é así. A idade mínima dinos que foi fabricado antes do 1730, iso é o que nos di. E a idade de morte da madeira xa vedes, di que é moito máis antigo. Ten o detalle dos anéis, do que vos falaremos despois, que sempre é un indicativo de moita antigüedade, e despois vos direi por qué. Non vou tocar con ela porque xa iremos fatal de tempo, non? Sí. Que hora é? Quedan 20 minutos. Fanme falta. Bueno, entón temos aquí
Mirade, ata aquí resumen así as gaitas de fol sinxelas, gaita de 2 bordóns con 2 subtipos, a gaita de ronquillo. Isto só acontece en Pontevedra, en ningún outro sitio do planeta, Nun área como Pontevedra podes encontrar unha gaita, ou dúas, ou mellor algún subtipo, pero nada máis. Isto é unha barbaridade. Pero é que ainda hai outras dúos tipos de gaitas. Está a rosca do Baixo Miño, que é unha gaita de pallón cunha morfoloxía superprimitiva, e están as gaitas de cana ou sabugueiro con fol que facían os nenos. Dúas gaitas máis. E, ademais, estas dúas gaitas teñen pinta de ser superprimitivas tamén. Vale, bueno, vamos ao tema este. Hai máis datos curiosos en Pontevedra que xa vos dixen, as 5 tipoloxías, pero despois acontece que a maior proporción de gaitas, é dicir, das gaitas antigas, ou sea, de principios do 20 para atrás, que foron as que nos interesaron documentar, máis de 400 gaitas documentamos en todo o noroeste, vale? Desde Asturias, todo Galicia, Sanabria e todo Portugal hasta Lisboa. 400 gaitas. Asturias, medimos 60 gaitas, máis ou menos, 0% de gaitas con máis de 200 anos e 4% con máis de 200 anos. Resto de Galicia, de Pontevedra para arriba, 0% de gaitas con máis de 300 anos. Iso anda garallo. Pontevedra, 44% de gaitas con máis de 300 anos. E despois, de Pontevedra para baixo, Coimbra un 22%, na Extremadura portuguesa un 25% e en Trás-os-Montes un 25%. Xa só esta distribución dá para interpretar, Dá para interpretar, porque se non queremos decir que Pontevedra pode ser onde se orixinou a gaita pola densidade de gaitas antigas, se non queremos decir eso, polo menos temos que admitir que Portugal e Pontevedra forman unha unidade desde aquí a gaita se expande hacia arriba sobre os 200 anos. Século XVIII, XVII, por aí, a gaita, según este dato, parece que vai camiñando hacia arriba. Vale? Sí? Por estes datos. Pero é que acontece outra cousa. A maior proporción de iconografías, contando iconografía por quilómetro cuadrado, acontece tamén en Pontevedra. 2 por quilómetro cuadrado. Portugal 1,8, isto é case unha infraestimación seguramente, resto de Galiza 1,5 e Asturias 1,2. A iconografía apunta no mesmo sentido. O sea, estos son os datos. Vale, hasta aquí acabou o científico, ora ve o loco. Vale, estes datos podense interpretar de moitas formas, vale? Os científicos sempre andamos neso, temos uns datos e facemos unhas hipótesis, vale? Isto seguramente se pode interpretar desde moitos tipos de hipótesis. Eu vou decir unha que a mí me gusta, porque a mí me gustan as hipótesis que son atrevidas e que excitan a imaginación, nada máis, pero seguro que podedes argallar outras nas vosas cabezas. A miña hipótese de interpretación é que os nenos de Pontevedra inventaron as gaitas de fol. E ao carallo. E vamos ver, porque hai algunhas outras cousas que indican que isto podería ser así. Por iso eu me inclino por esta hipótesis, entre outras que se me ocurren tamén. Vamos a ver, mirade. Os nenos fabrican gaitas de fol, sí, de sabugueiro e de cana, que é un instrumento superprimitivo que tamén os nenos tocan coa boca, que é isto de aquí. É un instrumento de nenos. Ningún adulto toca estes instrumentos en Galicia, vale? Os adultos, cando fan estes instrumentos, estánllos ensinando a facer ao neno. Polo tanto, están sendo eles nenos nese momento. Este instrumento pertence á cultura dos nenos. Os nenos teñen unha cultura particular que se herda horizontalmente entre nenos e verticalmente desde adultos, convertidos en nenos nese momento. Vale, eso entendédelo, sí? Bien. Estas gaitas de cana ou de sabugueiro fúranse moitas veces con ferro quente, pero hai outro sistema de facer buratos que é super antigo, que é facer cortes nos dous sentidos, así e así, que é os que se usa no material vegetal. Vale? Poñedvos en caso paleolítico no que non hai ferros, e só tedes coitelas. A forma de furar unha cana non pode ser dándolle voltas a unha punta de sílex, porque eso esfarelase todo, é facendo un corte, sí? Ben, cando facemos un corte, xurden estas estruturas entre os buratos, que eu creo que teñen que ver cos anéis dos punteiros, porque estas estruturas entre os buratos que xurden ao facer os cortes así, poden ser un caso de esqueomorfismo. Esqueomorfismo é unha palabra rara que vos explico inmediatamente. Esqueomorfismo é cando un móvil fai ao sacar unha foto. Por qué? Porque ese ten sentido nunha cámara reflex porque se levanta o espello e fai ruido. Sin embargo, non ten sentido nun móvil, porque no móvil non hai...
É un caso de esquemorfismo, algo queda asociado con algo e cando evoluciona consérvase un carácter primitivo que non ten función xa, pero que nos recorda, E se estos anéis son simplemente un recordo de cando estas estructuras feitas polo corte se estilizaron, por exemplo, nestos anéis que aparecen en mogollón de gaitas primitivas, gaitas antigas, iconografías, Catedral de León, francesas, mirade, en Rusia, en Polonia, un mogollón de gaitas do Oriente Europeo teñen estos anéis. A gaita da Serra de Madrid, esta é de Burgos, anéis. Parece que van asociados con cosas primitivas, verdad? Vale. Aparecen nas gaitas de cana, mira, estas gaitas, aparecen os anéis nas roscas do Baixo Miño, agora vos las ensinarei. Entonces, tanto as gaitas de cana pola estrutura que teñen é un instrumento superprimitivo, un tubo cunha palleta. Hai instrumentos así no Paleolítico, dai 40.000 anos, tubos, nos que se poñía algo, soplaríase coa boca, poñerías unha palleta, os humanos argallamos continuamente. Que é unha gaita de fol? Pois unha gaita de fol é unha gaita a que se añade un fol. E para que se añade un fol? Porque as culturas todas que rodean o Mediterráneo, nunha altura tocaban instrumentos como as gaitas estas, metidos na boca por parellas, nos que se facía respiración circular, vale? Durante séculos e séculos e séculos, están documentadas desde antes do 4000 a.C. E seguramente teñen moitos máis anos. Miles de anos facendo o mesmo, metendo na boca dous tubos, respiración circular, e veña, e veña, e veña, e veña. Alguén, nalgún momento, en algún sitio do planeta, como decía Sach, para Sach isto acontecer en Mesopotamia. Porque, claro, Sach era un musicólogo naquela época na que todo viña de Mesopotamia, vale? A escritura, as matemáticas, a astronomía, todas esas cousas. Entón, decía el que o fol seguramente viñera dali. Pero eu creo que non, eu creo que veo de Pontevedra. E creo que veo de Pontevedra, así non por unha pura creencia, sino porque é unha hipótesis que pode ser, que é posible, e porque hai datos que o apoian. Primeiro, os nenos de Pontevedra, todos os que iban a ser gaiteiros e os que non tamén, facían gaitas de fol. Empezaban tocando o instrumento coa boca, agora sí que teño que deixar o micrófono, construían as gaitas de cana, vedes, son como esta, e tocaban con isto con os aniños. En un determinado momento da súa vida ocorríase esa idea de coller unha vincha dun porco no mes de novembro. Exactamente. Cando tiñan uns 8 anos ou así, collían unha vincha dun porco e entón construían unha gaita de fol. Mirade que idea máis curiosa. Este é moi pequeniño para min, porque sabedes que os nenos, según iban medrando, ibanlles medrando fol tamén, porque despois era unha pelica dun coello, despois era a pelica dunha cabuxa ou dun cabrito, e acababan por construir gaitas como esta, con este resultado sonoro. Este é de Sabugueiro. Esta gaita é máis difícil de construir que unha gaita dun adulto e é máis difícil de tocar que unha gaita dun adulto. Bueno, con unha gaita de ronquillo non, pero con unha gaita dun adulto sí. Entón, esas son dúas cousas. Agora sí que vou poñer o micro. Vamos a ver. Sempre pensamos que os nenos non teñen nada que decir nas nosas culturas, pero non é verdad. Poñedes cosas inventadas por niños en el Google e aparece isto non é nada, isto son cousas que collín así, mirade, un sistema para detectar o cáncer de páncreas, o braille, as orelleiras, patinetes múltiples, os polos que chupades todos, son inventos de nenos, pero hasta unha nena, Joan, creo que era unha nena, esta
ocorriuselle mordendo unha guitarra, porque morder unha guitarra é unha cousa que só se lle pode ocurrir ao neno ou a unha nena, porque os nenos son moito máis creativos que os adultos. Os nenos están montados ou estamos montados cando somos nenos no que facemos, non no... Mirade, perdón, estou dicindo ao revés. Si, no que facemos é o que din os nenos e o como facemos é o que decimos os adultos. Os adultos estamos como facemos isto, como facemos para que a roda da zanfona funcione mellor ou xere mellor, como facemos para cambiar de roda a un coche, como facemos para facer algo. Pero os nenos non, están xuntos e dicía, e agora que facemos? Pois ora, eu que sei, vamos ao cementerio dar unha volta. Ou ora, que facemos? Non sei, vámonos subir a este árbol e chimpámonos a ver quen se chimpa de máis alto. Ese tipo de historias dos nenos, que facemos? É a creatividade. A creatividade humana é máis nos nenos que nos adultos. Un punto importante a favor da nosa hipótese. Os nenos transmiten a súa cultura entre eles independentemente dos adultos. O que usan os adultos e os nenos e as nenas é diferente. Está estanco. Xa vos dixen antes, un adulto pode enseñar a un neno, pero desde o seu neno. Un adulto nunca usará unha gaita de sabugueiro en Galicia, nin unha gaita desas, non. Tocará unha gaita dos adultos. Son máis creativos, saen con máis facilidade das costumes sociais. E a que ven isto? Pois o que vos decía antes. A cultura occidental usou os aulos e as tibias miles e miles e miles de anos. Por que nun momento determinado que sucede que a partir do século XII, XIII, empeza a desaparecer a iconografía dos aulos aquí en Galicia e comeza a aparecer a da gaita de fol? Por que se sustituye un instrumento de miles de anos de antigüedade por outro con fol que non? Quen pode dar ese salto desa norma? Un neno, unha nena. E despois iso ten que saltar aos adultos de alguna forma, pouco a pouco, polo que sea. É posible. Bueno, as gaitas tocadas coa boca en Galicia, Pontevedra, Pazo de Xelmírez, Arsemil, esta tamén é de Pontevedra, onde hai gaitas aínda sopladas non hai gaitas de fol. Dadervos conta? Pensadio. Vale. A maior parte dos gaiteiros de Pontevedra, xa vos lo dixen antes, construíron gaitas de cana, gaitas de fol, de sabugueiro ou de cana, construíronas, casi todos. E sabedes que, fora de Pontevedra, isto é moi raro. En Asturias hai un caso ou dous documentados de nenos ou de gaiteiros que cando eran nenos fixeron gaitas con vexigas. En Sanabria, un. En Ourense, un ou dous. Na Coruña, un ou dous. Pero en Pontevedra, prácticamente todos. Iso tamén hai que explicalo. Por que os nenos de Pontevedra sí e os de outros sitios moi pouco? Puideron os nenos pontevedreses ter a idea extravagante de acolar un folo aos instrumentos que se sopraban directamente coa boca? Sí, puderon. Foi esta idea imitada polos adultos? Quen non sabe? Parece que sí. Na miña hipótese, sí. E deuse a gaita de fol en Pontevedra e dei estendeuse polo noroeste ibérico, parece documentado polos datos. Vale? Norte de África e resto de Europa. Que non sabe. O que sabemos é que a población árabe en Pontevedra deixou unha marca xenética da hostia, igual que en Portugal. Eso sí, iso quere dicir que houve máis interacción dos árabes en Galicia e Portugal que nas zonas que se teñen por máis ocupadas polos árabes. O sea que, quen sabe? Nós éramos persoas acolledoras, como din os xenetistas, non? E por que hai máis aquí? Pois porque os galegos somos máis acolledores, non ya anduvemos queimando na fogueira, nin hostias en vinagre. 10 minutos, sóbrame xa. Vale. É que hai outro dato que apoia esta hipótesis de que algo ideado por nenos fose copiado polos adultos. E é o quinto tipo de gaita de fol que aparece en Pontevedra, que é a rosca. A rosca é un dos poucos exemplos de gaita de fol de pallón tocada por adultos que chegou hasta nós no occidente europeo. Sí, solo a boa dali, de Francia, ten unha cousa parecida a esta, vale, pero xa parece un instrumento, igual tan antigo. A rosca ten unha característica moi curiosa. Este é Alfonso Álvarez Pousa, que foi un dos 3 últimos informantes que lembraban a rosca. Ten un resonador de corno na punta, que é como moitos científicos pensan que hai que reproducir as gaitas de Istúriz. Sí, fosen sopladas como flautas, pero hai moitos que opinan que levaban un resonador e unha palleta simple. Vale, hai xente para todo. Locos, gente loca.
se le ocurren cosas locas. A rosca ten indicios de ser un instrumento moi primitivo, pola presencia de anéis. Xa vos lo dixen antes, sí, por ese é un esquemorfismo os anéis, vale, penso eu. E hai moitas gaitas con aspecto moi primitivo, usadas directamente coa boca, en toda a Península Ibérica, en Burgos, en Madrid, na Serra de Gástor. A rosca, curiosamente, é un instrumento de nenos e de adultos. E isto é unha cousa increíble, porque prácticamente non temos exemplos desto na cultura da gaita. A ver que gaita é de nenos pequenos e de adultos. A ver, sabedes de algunha? No, pois en Galicia e en Pontevedra temos unha, a rosca. A rosca, según nos dixo Alfonso, era tocada por nenos e por adultos. Os adultos construían roscas para os nenos tamén. Sí, e hai outra cousa moi curiosa, e é que a rosca tócase con fol e sin fol. Con fol e sin fol. Hai moi pouquiñas gaitas no mundo que lles aconteza iso, que se podan tocar coa boca ou cun fol. E iso por que pode ser? Porque poden estar a agardar o momento no que a esa gaita soplada coa boca, que é a rosca, se lle engadiu un fol e se convertiu nunha gaita de fol. Que, por certo, garda un nome absolutamente curioso, que é rosca, e non é ningunha gaita. En Galicia deberase chamar gaita e non rosca. Sabedes que no Oriente Europeo os cornos chámanse rósoc? E rósoc é unha palabra indoeuropea. O sea, ten polo menos 6.000 anos de antigüedade. E un corno na punta é o que leva a rosca. E ao mellor é a rosca polo que se chama, polo que ten ese nome. Bueno, pois simplemente, nada, se queredes ler aí, estos son cousas... Aquí hai unha cousa moi interesante, que non vos la dixen, e é que se mirades nos libros os instrumentos que aparecen nas excavacións do Paleolítico, sí que son 15 tipos de instrumentos musicais, todos, excepto os grandes litófonos, os instrumentos feitos de pedra grande, todos eran construídos e tocados por nenos e nenas deste país. Raspadores, zoadeiras, asubíos de todos tipos, todos son instrumentos de nenos e de nenas de aquí, deste país. Vale, nos outros países seguramente tamén. Pero o que quero dicir é que os nenos gardan memorias super importantes na súa cultura e nunca as estudamos. Sempre os temos como adultos en potencia. Non, señor, os nenos son de por sí un ser, que desgraciadamente despois se vai convertir nun adulto. Pero son un ser con cultura, con mente, extraordinarias mentes, con potencialidades criminales, de convertirse nun Einstein, de convertirse nun Newton, de convertirse nun gaiteiro. Bueno, vamos tocar a rosca e acabamos. Moitas gracias. Alguna pregunta, quizáis? Despois da rosca, vamos a contar sobre o que dá. A ver. Esta é a rosca que guardaba Alfonso de Cristeros. Esta guardouna ele de cando era pastor, vale? O resto non dixo como había que facer. Ahora sí, que se queredes facer alguna pregunta, pois xa sabemos contestar. Mira, xa sei que só falache desde Pontevedra, pero no resto do país hai gaitas con chión? Solo na provincia da Coruña, en Arzúa, terra de Melide. É da parte occidental hai unha gaita documentada na Terra Chá con ronquillo pero sobre o ombro,
que é unha tipoloxía moi curiosa. Eu penso que as gaitas de ronquillo aparecen en Pontevedra por extinción noutros sitios, porque se vos dades conta, ou non, se vos dades conta, a gaita de ronquillo cadra co sistema medieval de que o que mellor consona cunha melodía, cunha tónica, é a quinta, vale? Entonces quinta é tal. Pero os datos o que indican é que as gaitas no resto de Galicia, a parte de Pontevedra, son recentes, século XVII, XVIII, non máis atrás disso. Non, é o que hai. Eu son de Lugo, pero tamén me gustaba ver a gaitas vellas ali, pero non hai. Pero temos os millores gaiteiros, Sí, sí, os vellos dali do Eonavia hai que botarlles de comer aparte, Non se pode ter todo. Os anéis. Sí. Das gaitas que chegaron, que me diches, que teñen anéis, esos anéis postos como a de esos tres dai. como as de San de Campañó, ou outras que se ven a veces. Sí. Eu teñas visto que son reparacións. Sí. É dicir, topaches anéis en gaitas que están sin fender. É dicir, que non sexan estruturais. Os anéis. Sí, sí, hai anéis de reparación, de fendas. Eso sí, pero digo, algún deses punteiros que me diches que viches que tiñan anéis non eran estruturais, sino que eran feitos do instrumento. Sí, eran postos. Tú refires a feitos na madeira como na rosca? Non entendo entón. Os anéis das gaitas de San de Campañó, que son postos encima, hai algúns que son estruturais porque teñen unha fenda e son para agarrar. Pero hai outros, pregunto, hai outros que non están rotos e teñen os anéis. Sí, o de Pontevedra do século XV non ten fenda ninguna. O dos aneliños de corno. Bueno, pois eso apostilla a túa teoría. Sí, eso era un ornamento. Home, sí que se encontran gaitas con anéis de metal ou gaitas como a de Xan de Campañó que ten anéis por baixo do burato da tónica que sí que son obviamente para restaurar unha fenda, pero hai punteiros sin fendas, claro, sí. Sí, o silencio interpretativo nas gaitas de ronquillo, cual é a base ou onde aparece ou quen comenta eso, que haxa un silencio interpretativo que haxa? Un silencio interpretativo, que haxa un silencio... Home, escribiu no Casto San Pedro. Descoñezo o dato. Sí, está no Fandango de Pontevedra, está na Ribeirana de Pontevedra, está na Alborada de Xan de Campañó, están transcritos por Casto San Pedro, que era un tío meticuloso. Tamén. Si facían silencios. O que pasa é que, claro, obviouse o negocio. Sí, os do Navia eu, sí. E no Miño portugués tamén hai gaiteiros que fan silencios. O pai do Toni das gaitas facía silencios coa gaita. O sea, é unha técnica que se foi esquecendo, pero que se facía coas gaitas, sí. Sí, porque é un recurso máis. E os gaiteiros usan todo o que está a disposición, úsano. Todo. Como calquer instrumento, Todo o que está a disposición acábase por usar. Se non mirade na gaita a técnica expandida ou eu que sei. Ao final, os humanos argallamos hasta sacarlle a última gota de leite a calquer cousa. Ou sacar unha melodía dunha folla dunha hedra. O sea, úsase todo. Xa está. Yo tengo otra pregunta, que decías que la edad de la gaita se determina por carbono 14, pero también dijiste que se puede saber la edad de uso, el tiempo de uso que han tenido. Sí. ¿Eso cómo se sabe? Eso se sabe midiendo los desgastes que tiene. En la Universidad de Vigo hicimos un modelo matemático que relaciona desgaste, dependiendo también de la madera que sea, las hay más duras de desgastar y otras no, pero bueno, eso se puede calcular, relaciona la cantidad de desgaste con el tiempo de uso, que es una cosa bastante lógica. Lo que pasa es que quizá no se le hubiera ocurrido a alguien antes porque se nos antojan muchas variables que pueden influir, ¿verdad? La presión de los dedos de los gaiteros, el sudor de los gaiteros, la cantidad de tiempo que se toca cada año, o todas esas variables, pero resulta que en el análisis salió que esas todas variables importan solo un 15%. El 85% del desgaste de cualquier puntero es debido a los años de uso, no a las horas, a los años.
Lo que indica también que los gaiteros solemos tocar, por lo menos los que nos dedicamos así un poco profesionalmente al tema, solemos tocar un número de horas parecidos. Solo un 15% de incertidumbre hay ahí, lo que es muy poco. Se puede calcular el tiempo que fue usado un punteiro por los desgastes con mucha precisión, mucha precisión. Y así, bueno, las pruebas del carbono 14 se hicieron para intentar demostrar que ese modelo funcionaba bien, porque lo que nos decía es que la gaita de Xan llevaba tocándose 400 años seguidos. Y eso se antoja imposible, casi, si no se comprobaba de alguna otra forma, porque el carbono 14 lo que nos da es una fecha de muerte de la madera, ni siquiera de construcción de la gaita. El carbono 14 nos da una edad máxima y el modelo de los desgastes una edad mínima. Y entre esas dos está el momento en que se construyó la gaita. Y el asunto es que se ajustan de una forma increíble las fechas del carbono 14 con las del uso. Lo que indica que las gaitas se usaban e non descansaban, como hoxe, no? Que toca, pois toca, tocar. Que? Xa, di. A gaita que me gusta a min, a do Gaiteiro de Negros. Eu non sabía que era o Gaiteiro de Negros. Eu tampouco. Claro. Díxomo... Chuco. Chuco, díxome, igual é o de Negros. Bueno, entón sabes o mismo que a min, non? Vale, está contestado. Xa dixe que podía ser. Se Chuco di, eu que sei. Chuco saberá por que o di. Vale. Pois nenos e nenas, se teñen fame, choran. Así Pois ala. Moitísimas gracias. Gracias a vos Rosa, por convidarnos. Gracias, Pablo.